Ola! Hoxe imos a facer unha serie de combinación de pasos que nos poden valer tanto para entender despois mellor como funcionan as combinacións de pasos a hora de facer puntos como de cara á improvisación. Para iso, imos a partir dun punto base adiante, atrás, adiante, picado cruzado por diante, picado cruzado por diante, cruzado por detrás, adiante, atrás, adiante, picado cruzado por diante, picado cruzado por diante, picado cruzado por detrás. E introducir un novo elemento que neste caso será un balanceo. Un balanceo, que é un balanceo? Ben, un balanceo está composto por dous apoios. Dous apoios como? Lembrade que o importante e o que define un paso é o número de apoios no chan e a forma en que se apoia, a cadencia, de acordo? A orden dos apoios. Todos os demais movementos que se fan polo aire son adornos, pero non influen na definición do paso, de acordo? O que define un paso son os diferentes apoios que facemos no chan. Normalmente, dous apoios deste xeito, frontales, vale? Pero isto é un balanceo, isto tamén é un balanceo, adornado, isto é o mesmo, e ao contrario, estamos igual, siguen sendo dous apoios alternos, de acordo? E conseguir deste xeito novos puntos. Ben, o exercicio é moi simple, imos a partir dun punto primario, o que propuxemos antes, e imos a introducir un paso novo, que é o balanceo, en cada un dos lugares posibles. Cales son os lugares posibles? Absolutamente todos. Para isto temos que ter en conta unha cousa. O baile é como un xogo, de acordo? Trátase de xogar. Entonces, é como se xogáramos con un puzzle, con un Lego, de acordo? Temos diferentes pezas, as pezas do puzzle, que en este caso son os pasos que conforman o punto, e podemos intercambialos e reubicalos según nos plaza. Cal é o problema a ter en conta? Que é moi importante que cada unha desas pezas as collamos enteiras. Non podemos, a priori, partilas nin cortalas, vale? Temos que collelas enteiras. Entón, para iso é moi importante que teñamos claro onde empeza e onde remata cada un dos pasos, para que non teñamos problemas. Entonces, vamos a ir por orden. Vamos a comezar despois do primeiro paso, despois do segundo, despois do terceiro, do quinto, do sexto, vale? En todos os lugares posibles. Pausade o vídeo antes de cada opción e intentade facelo vos, a ver se resulta o mesmo que o que fago eu. Despois do primeiro paso, sería deste xeito. Adiante, remato co pé dereito, o pé que debuxa no aire, introducimos o balanceo. O balanceo son dous apoios alternos. Un, dous. E unha vez estou aquí, continúo o punto igual que estaba. Atrás, adiante. Cruzo, cruzo, un, dous, tres. Aquí remataría o punto. Volvo a comezar. Adiante, balanceo, dous apoios alternos, e continúo. Atrás, adiante. Cruzo, cruzo, cambio. Adiante, balanceo, atrás, adiante, cruzo, cruzo, cambio. E última, adiante, balanceo, atrás, adiante, cruzo, cruzo, e un, dous, tres para cambiar. Ben, imos a deixar o segundo caso para o final, porque ten unha peculiaridade que vos quero explicar despois. Terceira opción. Metemos o balanceo despois do terceiro paso, de acordo? Adiante, atrás, adiante. Fixadevos sempre con que pé rematamos no aire, metemos o balanceo e o resto do punto continúa igual. Adiante, atrás, adiante. Balanceo, cruzo, cruzo e cambio. Cruzo por diante, cruzo por detrás. E vamos coa última, adiante, atrás, adiante, balanceo, cruzo por diante, e cambio. Imos agora coa seguinte opción. Vamos a introducir o balanceo despois do cuarto paso. O cuarto paso ven sendo o primeiro picado cruzado por diante, vale? Adiante, atrás, adiante. Cruzo por diante. Ollo, que pasa agora? Onde remato o picado cruzado por diante? Co pé esquerdo no aire. Fixadevos que no que fixamos ata agora sempre, nas tres primeiras opcións, sempre rematábamos co pé dereito no aire, vale? Agora, ao facer un picado, isto ten lógica. Lembrades vos que o picado é un paso que implica cambio de pé.
Por lo tanto, é lógico que me cambio o pé. Agora o pé que teño no aire é o esquerdo. Como introduzo o balanceo aquí? Moi fácil, pé esquerdo no aire, pim, pam, xa está. E continúo o picado que me falta cruzado e o picado por detrás para cambiar. Atrás, adiante, cruzo por diante, balanceo, cruzo por diante, cruzo por detrás, adiante, atrás, adiante, cruzo por diante, balanceo, cruzo por diante, cambio. Última, atrás, adiante, cruzo por diante, balanceo, cruzo por diante, cruzo por detrás e cambiamos. Seguinte opción, agora metemos despois do quinto paso. O quinto paso é o segundo picado cruzado por diante. Adiante, atrás, adiante, cruzo por diante, cruzo por diante. O cruzar dúas veces, vedes que recupero a mesma posición inicial. Volvo a ter o pé dereito no aire. Balanceo e cambio. Diante, atrás, diante, cruzo por diante, balanceo. Agora sí, queda a última opción despois do sexto paso e tamén a que deixamos atrás antes, despois do segundo. Deixei estas dúas po final porque ten unha peculiaridade que son os dous iguales en ese sentido, e é que o pé que remata no aire queda por detrás da perna. Entón, fixadevos, imos a ter que facer o balanceo invertido, o contrario do que viñamos facendo. En vez de diante cara atrás, vamos a facelo de atrás cara adiante. Imos coa segunda opción. Facemos o mesmo, pero introducimos agora o balanceo despois do segundo paso. O segundo paso é adiante-atrás, despois do atrás. Adiante, atrás. Ollo, importante. O pé dereito remata no aire, igual que antes, pero fixadevos que agora, en vez de rematar adiante, rematamos con el detrás. Por lo tanto, o balanceo facémolo a inversa, invertido, de atrás cara adiante. 1, 2. E continuamos co punto. Adiante, cruzo, cruzo, cambio. Adiante, atrás. Balanceo invertido, adiante, cruzo, cruzo, cambio. Repito, adiante, atrás. Balanceo, adiante. Cruzo, cruzo. 1, 2, 3 e última. E por último, vamos coa última combinación, que é introducindo o balanceo ao final de todo, despois do sexto paso, despois do picado cruzado por detrás, que facemos xirando. Picado por diante, picado por diante, picado por detrás. Volvemos a acabar, igual que no segundo caso, co pé esquerdo detrás, por lo tanto o balanceo vai a ser invertido. Pam, pam, e empezamos, adiante, atrás, adiante, cruzo por diante, cruzo por diante, cruzo por detrás, balanceo, diante, atrás, diante, cruzo por diante, cruzo por diante, cruzo por detrás, balanceo invertido y última, atrás, diante, cruzo por diante, por detrás, pam, pam, e aí acabaríamos. Moi ben, pois espero que vos axude a entender como de fácil é xogar, porque isto ao fin e ao cabo é un xogo. Pois veña, a xogar, auriño!